casas de toda a comarca. Era a figueira de Pelos Tortos. A ver, Pelos Tortos, que malo este home. Ui, que cara de malo, caramba. Pelos Tortos vixiaba a súa figueira cunha escopeta. Vixiaba a súa figueira cunha anteollo, sí señor. E vixiaba tamén coa lanterna. Vixiaba polo día, vixiaba pola noite, todo o día vixiaba e vixiaba para que non lle coméramos figos da figueira. Un día, 3 nenos saíron da súa casa e iban ao cole. Tan contentos que iban. ¡Ay, qué contentos! Pasaron por diante de a figueira de Pelos Tortos. Cando a viron, dixeron de a Pelos. Pelos Tortos, danos a túa figueira que non tenemos nada. Ante me levo unha maxenteta, danos a miña figueira. E os nenos marcharon tristes, sin ningún figo da figueira de Pelos Tortos. Cando marchaban do cole, puxeron outra vez as súas mochilas e marcharon para casa. E pasaron outra vez por diante da figueira de Pelos Tortos. Pelos Tortos tiña unha cara de malásimo, ¿verdad que cara? E dicían aos nenos, que facedes? E baixeres. Eso. E un neno dixo, Pelos Tortos, danos un figo da túa figueira. Ante me levo unha maxenteta, danos un figo da miña figueira. ¡ay, vaya por favor! Pelos Tortos, que malo! E marcharon os nenos para casa. Na casa, antes de ir para cenar, saíron xogar un pouco, deixaron as mochilas na casa e saíron a xogar un pouco á calle. Que contentos iban. Que contentos. Pois teñan fame porque non merendaran. Entonces preguntaron ya Pelos Tortos. Ante me leves a maxenteta, danos un figo da miña figueira. Eles marcharon todas tristes para casa. Pelos Tortos. A súa figueira con escopeta, coa lanterna e coa anteollo, vixiaba. Vixiaba, vixiaba e vixiaba. Non se escoitou nada. E tanto vixiaba e vixiaba que Pelos Tortos quedou dormido. E os nenos saíron da casa e viron que Pelos Tortos estaba dormindo. Aproveitaron que dormía para intentar subir a figueira. Primeiro subiu un neno e hai unha rama que se fixo ruído, pero Pelos Tortos seguiu dormindo Pelos Tortos. Ao segundo neno intentou subir a figueira. Ai, a nena subiu a figueira
e a rama fixo... Ai! Pero que os tortos seguiu dormindo. E o último neno, o máis grande, subiu tamén a figueira e... Putoplum! E que os tortos despertou e empezou a disparar cartuchos de sal coa súa escopeta e os nenos escapaban e dicían ai, o meu cuiño, ai, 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 ai. E que os tortos, pum, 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 dispararon. Pum, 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 e marcharon para casa. Os nenos... Ante me leven a na repeta, pero se figo da miña figueira. Entón, os tres nenos estaban na casa pensando que podían facer, porque pelos tortos era malo, non daba ningún figo da súa figueira. Entón, os nenos idearon unha cousa. Saíron da casa e empezaron a cantar. No estábamos vivos, viñamos porquigos, agora que estamos mortos, vimos por pelos tortos. Que xa que con mi figueira. Quen se acerca? As almas en pé, que nunca comeron os figos da túa figueira pelos tortos. Ando estábamos vivos, viñamos por figos, agora que estamos mortos, vimos por pelos tortos. Pelos tortos escapou e nunca máis se soubo delos. Nenos quitaron as habas de fantasmas e comeron todos os figos da figueira.